Dende o PSOE de Pontevedra chegaron con novidades de Madrid tras a reunión que mantiveron con representantes da Administración Central do Estado, co director xeral da Oficina de Asuntos Económicos da Presidencia do Goberno e coa Dirección Xeral de Costas. Unha das principais, o compromiso do Estado de sentarse a negociar nunha mesa para analizar e falar sobre o posible traslado de ENCE da ría de Pontevedra. A novidade que traemos é que creemos que o máis importante desta longa reunión de traballo mantida é que volvemos a Pontevedra con un compromiso da Administración do Estado de participar, de abrir, de ofrecerse a abrir unha mesa de negociación xunto coas demais administracións e a propia empresa para discutir e para valorar a posibilidade de traslado de actividade de ENCE a outra ubicación fora da ría de Pontevedra. Unha mesa de negociación onde o Estado dixo que formaría parte e que sería liderada polo goberno local. Trataríase dunha mesa de negociación onde se sentarían o goberno de Pontevedra, o do Estado, a Xunta, a Deputación e a empresa. Polo tanto, esta disposición do goberno e do Estado a abrir unha mesa de negociación na que estaría a empresa e na que estarían as administracións interesadas, evidentemente, nas que repercute a situación de ENCE, pensamos que é unha vía nova que, dende logo a nós, como Partido Socialista de Pontevedra, satisfácenos. Dende o PSOE consideran que os nacionalistas teñen unha oportunidade única de asumir esa posibilidade de diálogo e de conseguir o traslado de ENCE que tanto se leva demandando. De non liderar esta mesa de negociación, o goberno local, dende o PSOE din que deberían analizar outras opcións. Agustín Fernández dixo nesta xornada literalmente que o alcalde non pode estar co cu sentado e agardando a que o chamen, que ten que moverse e aproveitar esta ocasión. En relación á anulación da prórroga solicitada polo goberno local, dende o PSOE dixeron que neste eido están á espera dos recoñecementos xudiciais nesta materia.